Ben, necesitamos darlle un aire novo a TVG, que estamos a fundir nas audiencias. Varela, propostas. Que tal volver facer series? Mellor non. Son moi caras e os actores e actrices andan algo nacionatas. Mellor programas. Probar un formato de humor? Xusto que nos facía falta. Un fos metendo a zoca e incomodando os de arriba. Quita. Para iso xa temos a Land Rover. É intocable que lle gusta ao presidente. Pois logo... Xa está. Por que non un programa de ir a festas populares? Festas populares. Sí, festas populares. Verbenas, paparotas, xa sabe. Gusta a todo o mundo e non son nada caras. Xa. A idea é boa. O problema é que temos 20 formatos así. Xa cubrimos todos os festivais, as alfombras vermellas, as festas gastronómicas, xantares populares... Non me foda, Varela. Algúnha xuntanza haberá para cubrir. Imposible. A non ser que... Boas, amigos e amigas! Sodes dos que non sabedes rematar a festa? Pois estamos de noraboa porque hoxe na TVG presentamos Narcopisos de Galicia. Semella que estades a pasar moi ben, verdade? Ai, ese material, de onde provén? Calidade, a fariña, a mellor, Verdade? Pois nada, estou moi contenta, así que despedimos este programa Narcopisos de Galicia. Vémonos a vindeira semana. Se cadra non foi moi boa idea. Non, a verdade é que non. Chaman da Central de Madrid. Do partido. Desta cortanos a cabeza. Sí? Ajá. Xa, claro. De acordo. De seguida. Que pasou? Estaban anoxados? Tranquila. Era Feijóo. Encántalle o programa. É que lle pasemos a dirección do narcopiso.